de Ciencia. ¡Hola! Estamos en plena Costa da Morte, en un lugar protegido muy especial, o Espazo Natural Razo Valdallo, y estudiaremos estos tres ambientes. Unha lagoa, que pola parte terrestre recibe auga e sedimentos de varios regatos. E a través desta canle comunica co mar, que é o que máis influenza ten no seu nivel de auga. Así, cando a marea sube, a lagoa énchese. E cando esta baixa, como en este caso, a lagoa baleirase deixando ao descuberto unha ampla superficie de area. Este espazo é de vital importancia para as aves, especialmente para as invernantes e as que están en paso migratorio, xa que aquí poden alimentarse e descansar para poder seguir a súa viaxe, como a estes pilros tridáctilos, capturando invertebrados neste rico ecosistema. A pradeira salobre, onde a mestura de augas mariñas e doces condicionarán a vida dos seus habitantes. Unha praia barreira duns 5 km, tamén concorrida por fauna silvestre, como a estes pilros comuns. As dunas, cunha vexetación moi adaptada debido ás duras condicións, onde o vento, o sol, o sal e a area constituen factores ambientais dominantes. Estas son as dunas primarias, na cabeceira da praia, tan cambiantes ao longo do ano, debido aos fortes ventos e ao impacto do mar nos temporais. Séguenlle as dunas secundarias, con algo máis de vexetación, pero aínda con moitas calvas de area. De feito, tamén lles chaman dunas brancas. E seguindo cara á lagoa, a duna terciaria, tamén chamada gris, pola súa cobertura prácticamente continua de vexetación. Este voo de dron foi feito ca marea alta, por iso a lagoa está chea. Nel marcamos os puntos que liximos para realizar as grabacións que veredes máis adiante. A pradeira salobre ao pé da lagoa e as dunas terciaria, secundaria e primaria, xunto á praia. Coñeceredes as plantas propias destes ambientes. Algunhas poderedes atopalas en máis dun, xa que os límites son difusos. E sempre, sen esquecer, a fauna asociada. Esperamos que disfrutedes da viaxe.